E aí xa chega o carro número 7, o baile da vela. Todos estes meses de traballo escondido, quedou un pouco tapado e que se vai desenvolver nestas últimas 2 semanas así a todo tren. Seguimos colaborando co concurso de escaparates, pensamos que é moi importante aunar todos ao redor desta festa e, bueno, un ano máis volven a participar os comercios de Chantada. A verdade é que temos un luxo en Chantada, dicindo que é unha manifestación cultural única. Darlles as gracias por o traballo e o esforzo que están realizando, un traballo que non é soamente material, seguramente que económico tamén en moitos casos. Mais ou menos eu sei o traballo que significa traballar nunha asociación como é Amigos do Folión, porque estive máis ou menos involucrado na construción de carros moitos anos. O presidente o pode decir porque fomos compañeiros. E a verdade, pois, é, como digo, un luxo manter isto e, sobre todo, pois, non só gracias a eles, as institucións, lóxicamente, formamos un papel importante. Entendemos que potenciar e recordar os oficios de antes a través deses folios pois é o maior legado que lle podemos dar aos nosos antepasados e que as novas xeracións pois lles quede claro todo o que os seus abuelos, bisabuelos traballaban con esos oficios e é moi bonito que todo eso que non se perde. E tamén facer un referente a toda esa xente que ten ese ganado, esos bois que cada vez quedan menos ou vacas que tamén todo o ano están cuidando neles e preparándoos e tranquilizándoos. Temos un plato fuerte, 2 platos fuertes, pero sobre todo o plato fuerte do Folión de Carros que é a mellor atracción que se pode ter, tanto cultural como para visitar e invitar a todo o mundo que a estas alturas non só en Galicia é conocida por bastantes puntos de España, non? E hai outro plato fuerte que, falando de festa, é a festa da empanada. Pero insisto, o Folión de Carros que pasou por momentos moi bons, por outros momentos máis complicados, que agora parece que volve a estar, seguro que está nun momento álgido, que o temos que cuidar entre todos. Ese traballo que as escolas vamos a intentar neste curso seguinte un pouco continualo a través da elaboración de diferentes materiais para que todas as persoas, todos os nenos e nenas que viven en Chantada teñan acceso a coñecer o que moi ben se refería agora o presidente da asociación como a esencia do folión, esos valores fundamentais que se viñeron transmitindo desde hai moitos anos con relación ao que é o Folión de Carros. E nese contexto organizamos xa por 3º ano consecutivo unha xornada dirixida aos nenos pequenos da vila, non só da vila, sino aqueles que tamén no mes de agosto están compartindo digamos o verán en Chantada con nós, pois a elaboración dun mural na Praza de Santana. Será o vindeiro martes entre as 10:30 da mañá e a 1 do mediodía. A cuarta folia de carroceira para animar xa as rúas a partir da tardilla, a partir das 7 da tarde. Contaremos, como todos os anos, ca colaboración de casi todos os grupos de música tradicional de Chantada. Este ano estarán Soasairas, Pandereteiras, O Tres Pés, Chorimas, a Banda Municipal de Gaitas de Chantada, a Agrupación Os Barrios e os gaiteiros tradicionais da Escola de Música de Chantada. Tamén teremos este ano, en colaboración coa Deputación de Lugo, dentro do programa Musiqueando, a partir das 6:30, a actuación do grupo de música tradicional Os Sílgaros. Darlle un impulso a todo o traballo que están facendo os carroceiros no mercado dende este comezo de verán e intentamos incrementar os premios e os trofeos ao que son as plataformas e os carros con un pequeno incremento económico. Teremos varios premios ou memorias para aquelas xugadas que veñan, como non ao mellor trato animal. Eso que é unha das cousas máis importantes que nós requerimos que pase no Folión, que as cuiden o mellor posible, que eso, queremos dar un toquiño a eso, para que en todo o que podamos axudarlles, que traten ben os animais.
vamos facer unha actividade complementaria nova, que é un desfile das xugadas de vacas ou bois en sentido contrario ao percorrido do folión. Estarán expostas paradas ali diante do xulgado de Chantada e partirán ás 10:30 todas xuntas dirección contraria ao folión para despois enganchar nos carros. Creo que é unha exhibición do gando que unha vez que veñen aquí darles un pouquiño máis de protagonismo e agradecimiento, xa que nesta edición do folión pois veñen 4 xugadas de Asturias, aos cales temos que ter un pouco de tacto con eles e sobre todo conservalos, porque é moi difícil de encontrar estas xugadas, é moi difícil traballar o ganado últimamente, facer un recordatorio sobre todo a xente que veña ao folión que este atento ás normas de seguridade, que cumpla co dispositivo que vai haber.